Tras una larga trayectoria artística iniciada a finales de los años 60, nos sorprende con sus últimas producciones. Unos trabajos en los que se acerca a la abstracción, a territorios vividos después de detenerse en las huellas dejadas por el proceso constructivo. Mira el suelo y sacraliza lo que se puede encontrar. ¿Y acaso no es eso poesía? Hoy nos acompaña el artista de Negreira, afincado en Santiago, Xoán Pardiñas. Xoán, bienvenido a Espacio de Arte. Gracias por acompañarnos. Muchas gracias. ¿Cómo te definirías? Como dices, como persona, pintor. Y como lo que quieras, sí, como persona. Bueno, como persona intentamos, supongo, como todo mundo, ser o mellor posible, supoño que non sempre o logramos, non? Estamos sempre cheos de defectos. E como pintor, pois, pasei por varias etapas, desde a miña aprendizaxe hasta hoxe en día. O sea, estaría, como diría yo, con unha pintura máis interiorizada, supongo máis depurada en muchas historias, que te vas desprendiendo de ellas, porque ya van pasando años y ya te sabes más cosas. Definir un pouco así, no sé, un pouco tamén tiene que decirlo a outra gente. Sentencia de un sabio griego, Sócrates: conócete a ti mismo. ¿Has llegado a conocerte? Sócrates, que era moi sabio, e dicía ben, pero debe ser das cousas máis difíciles conocerse a sí mesmo, porque é a única maneira posible de coñecer ben os outros. Pero, claro, supoño que non nos costa traballo consigo. ¿Qué es para ti la galleguidade? A galleguidade é, para min, digamos, toda aquela xente que retoma, pois, desde os Murguía e demais, de finales do século XIX, o mellor sentir a pesar do que é o país, do que é Galicia, non? Digamos, dunha maneira artellada e intelectualizada para levar adiante, pois, esa maneira que, bueno, cundiu hasta onde cundiu, e aí estamos indo. ¿Qué significado das al paso del tiempo? El pasado del tiempo, pois, o significado, pois, supoño que unha das súas condicións fundamentais nos individuos, vamos, como repercute nas persoas, é que debemos ir acadando millores e millores aprendizaxes e millores maneiras de entender o que somos, claro. O que pasa é que o tempo, bueno, vai nos dando arrugas, tamén nos vai dando algo máis de mellor pensamento e mellor sabiduría, supoño. De non ser artista, a que te dedicarías? Pois non me vexo de outras moitas maneiras, a verdade. Na miña xuventude, pois, fixen un pouco deste transportista hasta de reparto. En aquela época, Fátima, faloche do final dos anos 60, os medios materiais eran escasos na poboación en xeral, non? A xente aquí, os que podían ou chegaban ou había posible, eso, porque xa unha serie de condicións, viñan a Santiago e facían universidade. Outros tiñan que emigrar e outros, pois, alternaban un pouco o estudio e traballo. O que vin a facer a Santiago, pois, con 19 anos, ainda non tiña daquela, fui á Escola de Artes, onde fixen interiorismo e decoración. Bueno, con un intercalo da mili e demais, que rematou no ano 84. Y hablas de la emigración, ¿nos puedes citar un lugar en el mundo y otro en Galicia especial? Supoño que os lugares teñen o seu especial, non? Como decía alguén, non hai paisaxe feo, depende como ves, así como mires. Non sei, supoño que a necesidade de coñecer, de ver outras cousas, eso sempre a temos, eu a teño, polo menos. Pero, bueno, na miña terra, esta Galicia, síntome moi ben, me parece unha fermosura tremenda. Hai moitos sitios por aí fermosos, indudablemente, non tindría inconvinte. Añoro, tal vez, mira, a veces, pola climatoloxía que tiñamos, que ahora xa empeza a ser templada, pois zonas do Levante ou do Sur, un pouco polo clima. Un refrán da túa terra? Bueno, pode ser que fai ben e non mires a alguén. Bueno, pues nosotros vamos a hacer bien con esta entrevista, que iba siendo hora de que expusieses de manera individual. Javier el de Metro, Javier Blanco, lo ha conseguido. Y la última producción que presenta
está dedicada a encofrados, suelos y altares. Vemos los materiales empleados en la construcción y también los utensilios como clavos o cordones. ¿De dónde salen estas infraestructuras que parecen sacadas del medio arquitectónico? Sí, de aí veñen. Que pasa? Bueno, eu teño unha produción do meu traballo pintórico artístico hasta o ano 2003, que hai un ali que se chama Altares, as secas Altares, que entronca máis, bueno, con esa etapa última dos últimos 12-13 anos, do 90 a 2003, que era un traballo máis próximo a min, as sensacións, tanto, digamos, ambientais e do clima que eu conocía desde rapaz, a unha xeografía na cal eu habitei, estaba en ela, e máis a cuestións incluso personales e máis íntimas miñas, non? De historias, que sería xa un pouco longo. E hai unha peza que é de 2007, dos encofrados, que se chama un encofrado místico. Bueno, ese encofrado místico é xa o paso adiante, hacia esos encofrados que ti me preguntas. Eso entroncaría un pouco co anterior, que xa de iso no 2001, con un espacio en branco. Sí. Bueno, esos espacios, como tú bien dices, brumosos y en los que siempre se deja caer alguna figurita pequeña. Véase el espacio blanco. Hay un cuadro maravilloso, el único icono que hay es un águila. No, hai un águila, un personaxe pequeno, unha persoa como sentada, sedente, con un pau na mao, e unha escada que está detrás. Eses todos os elementos están postos sobre unha mesa que ten uns trípodes debaixo. Bueno, é bastante simbólico, claro, sí, sí. No? O proceso, bueno, o cuadro, o que pasa que é un espacio en branco onde encerra moitas historias, porque, claro, é como un baixo relieve, onde hai pequenas tal, e onde o espacio central é un gran rectángulo, e na parte alta están esos elementos, esas figuras. Bueno, para todo o mundo pode dicir que representa a águia, aparte de ser un páxaro emblemático de moitos escudos de países e nacións, sí, pois o vuelo, o elevarse, o estar. O personaxe é que está serente pensando como facendo garda de algo, non? E a escada que tamén é o esforzo de subir, bueno, que nos costa a todo o mundo para alcanzar certas metas, certas historias. ¿Ha costado mucho esfuerzo alcanzar esas metas? ¿Son cuántos años de actividad de carrera? Por lo menos 40. Sí, pero pasas así, porque eu teño 60 xa. A primeira exposición que eu fago, así en plan, era unha nacional que se realizaba en Santiago, unha bienal nacional, no Museo do Pobo Galego, recordo, no ano 71, 72, 73. Non se pode dicir ben a data, pero e participei con 2 cuadros. Foi a primeira vez que me presentaba e participaba nunha exposición colectiva. Me seleccionaron e participei. A partir de aí, que remato no 74, o de interiorismo e decoración, bueno, dedico-me ao ensino, pouco despois cásome, hai fillos, dedico-me ao ensino e a dar traballo nas escolas, claro, aos rapaces, non? De dibuixo e plástica en xeral. A partir de ahí empiezo a exponer con seguridad. Sí. Claro, bueno, empiezas a exponer, sobre todo en colectivas, porque de verdad que han estado mucho detrás muchas galerías pendientes de este individual que hace años que no nos obsequiabas con una exposición. Sí, Fátima, vamos a ver. Hasta o ano 79, 78, fago varias exposicións, fago algunha en Coruña, outras en Vigo, e fago varias individuales. Pois, bueno, xa entramos hacia os anos 72, 73. Unha última que fago é na Caixa de Aforros de Galicia, de aquí, da Carreira do Conde. E fago como unha especie de revisión, deixando xa esa etapa dos 70 que te entroncaba ca pintura máis nosa da pedra e pintura galega dos renovadores, en os Carlos Maside, toda esta xente. E, bueno, eu, en ese momento, porque hoxe a información inmediata e rápida, daquela non tiñamos esa información. Atópome con o grupo El Paso da Valset e fago, de feito, unha revisión deso, do grupo Paso da Valset. Ahí cambia, cuando te encuentras con ellos, sí, sí. Ahí cambia tu pintura, dejas aquel expresionismo de figuras... E non cambia solamente a pintura, cambia unha conciencia dunha situación, porque empezo a ler sobre esta xente
e porque a súa postura, tanto plástica estética personal. Claro, nos viñemos dunha dictadura, outra historia, non? E aí, pois, se me abren moitas portas. Visionar daquela un cuadro de Picasso, o primer Picasso que vino en Barcelona xa tiña 23 anos. O sea, todo o mundo ven Picasso, pero aquela non era así. Non teñemos esa información, non teñemos... os que tiñamos curiosidade innata, digamos, pois igual andabas a ver de onde arrepiñabas un libro, que ademais boa parte estaban prohibidos para tratar, ou de alguna noticia que che chegaba de fora, de compañeros que estaban na inmigración ou no exilio. Era así, en outros tempos. Ben, xa estamos nos anos 80, claro, sucede eso, xa empezamos a dar, bueno, xa hai esa información, España xa empeza a camiñar outra historia, claro. E, bueno, de aí veñen, pois, logo, a formacións de grupos artísticos. Por exemplo, el Grupo Nome, aquel iniciado a mediados de los 80. Sí, hacia, vamos a ver, digo, xunto con Xulio Maside, que xa levábamos anos conocéndonos. Y con Vivian, vamos a citar a todos, Vivian Lamela. Sostito, por suposto, claro, evidentemente. Falando así de ter, porque agora andábamos co tema das asociacións, que tiña a súa batalla, non? E, bueno, intercambio, porque xa había grupo Algarga na Coruña, había empezado Atlántica, había, xa fai tempo, os artistiñas en Ourense, pero, bueno, xa fai esos 60 con Antón Risco. Pero había Galga, había Atlántica, había tal. Santiago, estamos como un pouco así, ao marxe. Vamos a montar un grupo. Empezamos a falar, mas logo convocamos os demais, falamos con Vivian, con Morquecho, con Quintana Martelo, con Anselmo Lamela, e todos nos pareció ben. Años despois se incorpora María Xosé Díaz. Un par de anos despois, sí. Pues vamos a hacer un breve paréntesis porque te vas a sorprender. Nos va a dar la opinión de lo que representasteis en su momento y de ti, Xulio Maside, otro de los integrantes. Xan Pardiñas, gran pintor e gran amigo meu. Por lo tanto, a súa personalidade é moi especial, moi peculiar. Pero aquí o que vimos a falar é da súa pintura. A súa pintura reflexa o pasmo que el sinte diante da natureza, dos ceos, do mar e dos montes, os montes de Negreira, onde el naceu. A característica principal da pintura, sobre todo a última pintura de Pardiñas, é a sobriedade. A sobriedade é o agarimo con que fai todo, o máis mínimo detalle, o marco, en fin, a materia como a utiliza. E logo ten unha fase final que é moi importante, que é o pasmo tamén que lle a sorpresa que levou cando ao facer a súa casa onde vive e sacar as tablas do encofrado, veu a maravilla do cemento, dos aramios retortos, dos clavos oxidados, do azul añil da marca do cordel que fan os albañís, porque el fixo a súa casa con as súas más. E logo, detrás de min hai uns 30 cuadros que son os encofrados, pero feitos xa como el me dixo, como unha diversión, como un divertimento. É que para min son, aparte de bonitos, son de unha beleza extraordinaria. E penso que Juan Pardiñas non me vai a berrar por isto que digo. O defecto que ten, bueno, ten como todos moitos. O defecto principal é que el, así como outros andan procurando e fan ben vender a súa pintura, o seu produto, el é complicadísimo mercarlle un cuadro. Bueno, ¿y por qué es tan complicado comprarte un cuadro?
Bueno, a verdade, non sei ben, pero vou xa respostar así. Que pasa que a mí ainda hoxe en día, Fátima, é unha necesidade, evidentemente, porque aquilo que faz que che leva un esforzo, un traballo, e ademais tes un gasto personal, logo vendelo, que a que non lle guste, ademais que che adquiran e que che digan que ben está, e non sei cantas cousas máis. Pero queres saber que indo se me crea problema, por iso me costa tanto traballo dar a cara. A xente non sei se o sabe, costame problema hasta facer unha dedicatoria, porque en ese momento é como se me fixera presente quen son eu para facer isto. Un pouco cosas desas me pasan. Pero, bueno, eso supoño que decisión de psicólogo. Vamos a retomar las palabras de tu compañero de grupo, de aquel grupo mítico, Nome, y del que, por cierto, ya sabes que muchos galeristas están queriendo volver a juntaros. Sí, hombre, no sería bonito la revisión de... Precioso. Además, todos en activo. Todos, sí. Bueno, ahora ya la que me he perdido soy yo. Quiero retomar las palabras de Xulio Maside. Se ha sentado de manera especial detrás, o sea, delante de tu políptico. Un políptico que realmente son piezas pequeñas en el que se ve todo ese mundo íntimo, esos espacios tan brumosos que dices tú. Historias, hai un pouco todo, sin ese político, ese resultado, mira, das pezas grandes que logo realicei, tanto nos encofrados como nos chans de cor, bueno, previo aos trabajos, pero empecé facendo esa escala máis pequena, sale algún encofrado, sale algún chan, pero logo salen algún grafite que metí, algún escrito, algún dibuixo, algún trazo de lápiz. Y tus juegos que son muy emblemáticos. E al final dije yo, coño, pues por que non? Vamos, non facer e aproveitar eso. Para min, pois, foi un momento non só para a preparación previa dos cadros de máis entidade, porque de maior tamaño, sino logo como un xogo, onde é mellor resultado. Se diversifican tanto ideas como maneiras, en donde ademais uso distintos elementos, desde o lápiz, o carbón, a materia, un tinte de cor. Y bueno, ya que no lo haces tú, lo hago yo, porque se venden por separados, que no es todo el políptico de más de 40 piezas. Pueden llevarse uno pequeñito. Esto. Otro, y no nos hemos parado mucho, nos decía Maside, esos encofrados que salen de realizar tu propia casa. Me parece que has estado trabajando con tu amigo el polaco. Cuéntanos esa experiencia. Viene de tu faceta. Pero bueno, sobre todo un señor gallego, aquí de Galicia, fui maestro encofrador en Suiza, un home con inteligencia preclara. Bueno, coincidimos, fai moitísimos anos, non sei porque ele estaba xa de volta da emigración, de que era un home novo, e como todos os galleguitos había feito a forro e traballado moito. Ela dicía, eu traballei como dous homes para diños. Bueno, con este home, que sorprendente se chigo, porque un cofrador é un señor que con sorra unhas táboas faixe un capitel, un tipo era, é un gran traballador. E, bueno, empezamos a facer. A casa, home, hai un pouco de mito, agradezco a Xulio, en que efectivamente eu estuve a pé de obra, estuve traballando tamén en ela, pero tanto como facela eu, outra xente, tamén colaborei, claro. Ben, sí, supoño que esa primeira facérseme presente, non? Que o cemento, as zapatas e formigóns con que se fundían os cimentos da casa. Había elementos que a veces eran interesantes, o desencofrar a quitar as tábuas do encofrado aparecían formas e dibuxos que parecían baixo as relieves, que tomaban a textura da madeira. Ben, pero bueno, eso quedou aí. Isto falamos de años 90, 92, 93. Bueno, estaba facendo obras que estuven facendo hasta 2001, como se dicía antes, non? Logo no 2007 fago un encofrado semístico e no 2009 o encofrado obreiro. Digamos que de alguma maneira visualizas, chamémoslle, espacios como Cidade da Cultura, espacios tremendos, cantidade de poboacións, cementos na beira-mar, e de feito poñolle unha frase onde me lallo un pouco de tanto cemento vertido na faciana
do país. Sí, ¿no? sí. Bueno, E lo anuncio desa forma. Digo yo, claro, e que fago co encofrado? Algo que todo o mundo pasamos por diante del, se van un encofrado que está aí. Darlle visibilidad. Sí, o tal visibilidad que en una primera mirada el trabajo se aproxima al abstracto, pero de fondo pero está esa é a el realidad. hiperrealismo, Sí. porque hasta te permites dejar Sí, ese pero, paño, claro, ese paño matices, solidificado. Efectivamente, eu recollo desa realidad. O pintor, de alguma maneira, nos arraigamos en esas cosas da natureza e da realidad que nos rodea. Que facemos? Bueno, pois collemos esa realidad, esa visibilidad que está aí, para eso algo visible, para darlle visibilidad. O sea, o público, o asente, o espectador que logo vai a ver un cadro destos, e con un encofrado. Pero igual antes non lle facía nin caso, un encofrado, damoslle visibilidade. Sí. Y los últimos encofrados se han llenado de color, de amarillos, de rojos, verdes, azulados. Por ahí van a ir tus tiros. Sí, tengo ganas en este momento cambiar un pouco esas claves, ¿no? Pero esos chans de cor, pois tamén ven de eso, de ver os chans que se daban con pigmentos que algúns se deixan en crudo e outros que se lle dan barnices, ¿no? E tamén foi dunha obra de un compañeiro que estaba, que dixo, oxe, que lle pondremos aquí e tal? Oxe, pois queda perfecto falando así, que lle des un cemento a barnices, que lle des moi bonito. Sí. E podese dar en color cemento ou colores. Ben, Sí. Oye, Xoán, hemos acabado el tiempo, nos ha quedado por analizar muchas etapas anteriores y mucho, pero lo dejamos. Lo del sindicalismo y el grupo NOME. Bueno, el grupo NOME me preguntaste. Sí, te he preguntado. Y bueno, por las asociaciones que hoy, a día de hoy, hay otras cosas. Hay Internet, que yo no te veo a ti, o te veo con Internet y las nuevas tecnologías aplicadas a la pintura. Sí, bueno, vamos a ver. Pode ser que en algún momento, porque unha ferramenta realmente, bueno, que está aí, eso é increíble, non? Teño un dos fillos que en eso está moi posto, ademais. Fixo, bueno, cosas sobre a imaxen e sonido e realización e entende perfectamente este tipo de historias, non? É probable, porque realmente é unha herramienta tremenda. Sí, con muchas posibilidades. Entonces, cerramos el programa con dos preguntas genéricas. Decántate por una obra fundamental en la historia del arte y por qué. Una o dos, como mucho. Hay tantas. Hombre, tú has hecho un homenaje, tú has hecho, por ejemplo, un homenaje, una versión de Velázquez. No sé si idealizando su pintura, su obra. Hombre, que Velázquez é o maestro dos pintores. Velázquez é Velázquez, claro, como non me vai apasionar Velázquez e calquera desa xente. Sí, fixendo as outras pezas con unha referencia a Velázquez. Velázquez para mí sería, pois, el sumum. Do máis, entendes? Pero claro, tenéis que dicir, pois eso, os Goyas, tenéis que dicir logo, os Picassos, tenéis que dicir logo, os Tapis, tenéis que dicir, os Mirós. Sí. Y nos podrías citar un libro, un referente que me regalarías a mí. Mira, falando dos encofrados, estas cousas que eu estou empezando a ler, un libro que publicou recentemente Xerardo Estévez, anterior a de Santiago, A paisaxe e os espacios. Bueno, a paisaxe, chamamos. Bueno, que estou empezando a ler que ten interés. Bueno, pero é un libro máis que trata sobre as circunstancias precisamente de esas construcciones. Pues como lo hemos visto anunciado, nos apuntaremos. Y a todos emplazarlos a esta cita, que ya iba siendo hora. Xoán, muchísimas gracias por haber estado con nosotros. Efectivamente, no ha sido nada fácil concienciar a Xoán Pardiñas de que iba siendo hora de que hiciese una individual en la ciudad en la que trabaja. Lo ha conseguido la compostelana Galería Metro, con esos encofrados, esos suelos en los que descubre el misterio de esas cosas perdidas, el misterio de lo que después va a ser un potente elemento constructivo. No se pierdan esta cita, seguimos hablando de arte la próxima semana. Hasta entonces.